Ordinaria do Pleno da Corporación. Na orde do día temos 6 puntos. O primeiro é dación de contas da resolución da Alcaldía dende o 20 de febreiro de 2026 ao 19 de marzo de 2026 da resolución 208/2026 do 20 de febreiro de 2026 a resolución 350/2026 do 18 de marzo de 2026. Alguna cuestión? Ben, no derradeiro pleno, o Grupo BNG, si é que é unha dación de contas, por eso pregunto así en xeral. Si queres decir algo, di. Bueno, non sei se o BNG ten, non? Sí, para ser tan rápido. Eu quería se nos podías explicar o pago da sentenza aos seguros AXA, por exemplo. Pois é unha resolución de un contencioso administrativo, unha responsabilidade patrimonial. Tedes o expediente en intervención e en secretaría, donde que irades. É unha sentencia. Ok, e un último punto, vemos que ao final de todo nos sale a encomenda das funcións de mando operativo e supervisión do Corpo da Policía Local de Teo. En que consiste isto? Plazos? Unha dación, pues bueno, tenemos unha casuística particular agora mesmo no Concello, concretamente na Policía, e hai unha encomienda de funcións. Vale, entendemos o asunto está xudicializado, non sei se hoxe leiches a prensa. Preguntaba máis ben por saber, porque entón entendo que xa temos un novo xefe de policías en funcións. É unha encomienda de funcións. Sí, boas tardes. Eu quería preguntar sobre esta solicitude de subvención. Galicia suma talento rural activo. En que consiste? Pois é de algún de vos esa subvención. Agora mesmo non me dou de conta. Así que te resposto no vindeiro pleno, vale? Mira, con respecto ao derradeiro pleno, o grupo do BNG, creo que fostedes vostedes que me preguntabades por unha resolución, aceptación do azón inmoble de Ramiro Fiaño Taboada, que eu nese momento é verdad que non me di de conta, pero dicir que efectivamente esa dación a solicitamos nos ao propietario porque en 2020, por parte do Concello de Teo, de onde está o ambulatorio de Calo, efectuáronse obras para facer aceras e aparcamiento para dotar a ese ambulatorio e non hai ninguna cesión. Entonces está, claro, unha prevaricación de manual e hai que correxir esa, eu non dicía nada, pero bueno, era por correxir esa situación que non só anómala, sino bastante grave. Por eso lle pedimos nos mesmos, parteu de nós, pedirlle ao señor a doazón. Vale? Bueno. Seguimos. Seguinte punto, dación de conta do informe de control interno 2025. Alguna cuestión? Terceiro punto, dación de conta... Con respecto á dación de conta do informe de intervención, sí que quería consultar unha cousa, porque pode ser que me colara eu. Por exemplo, no punto 2.1, control financeiro permanente, pon no exercicio 2025 se fiscalizaron orzamento municipal do 26, liquidación do 24, conta xeral do 24 e logo falamos todo o tempo do 25. Entendo que o orzamento municipal do 26 hasta... Mónica, pon el micrófono, por favor, para que se te escoite. Simplemente para saber hasta que data. É do exercicio é o informe de control interno do exercicio 2025. Do 25? Sí. Vale, como con 26, por eso non... Claro, porque o orzamento se fixo en 2025. Moi ben, pasamos a terceira dación de conta do persoal eventual. Como sabedes, temos dúas persoas, que é o que permite a lei, e, bueno, simplemente dar conta, como estipula a lei, de que temos esas personas aquí. Alguna cuestión? Vale. Cuarto punto, aprobación inicial da cesión gratuita á Sociedade de Vivenda Pública de Galicia Bipual de parcela para construcción de vivenda protexida de promoción pública. Bueno, pois eso xa
como se explicamos no anterior pleno, trouxemos aquí un compromiso de cesión do uso dunha parcela, avisando que neste pleno, previsiblemente, traeríamos a cesión de propiedade, tal e como anunciamos. Esta é, como sabedes tamén, a segunda cesión de parcela que facemos a Xunta de Galicia coa finalidade de facilitar a promoción de vivenda pública que permita tanto aos residentes de Teo como a quen quere establecerse neste concello, aquí ya sabedes que ninguén é forasteiro, bueno, pues facilitar a vivenda. Alguna cuestión? Sí, bueno, Ite, mira, eu xa manifestei nas comisións que os plazos deste proceso, non sei como chamalo, é o que non me cadra, porque traemos agora a aprobación, pero claro, nós o 25 de febreiro nós traemos a proposta de cesión. Logo, o 27 de febreiro, 2 días despois, é dicir, o 25 de febreiro, tal hora como esta, a noitiña, traemos a proposta de cesión. O 27 de febreiro hai aquí unha reunión onde se coloca un cartaz, ven a conselleira, se anuncia unha licitación, que finalmente a licitación aínda non estaba producida nese momento. Por que traemos o cartaz, xa estaba impreso, todo isto non sabemos. O 2 de marzo, luns seguinte, a Xunta anuncia que efectivamente vai licitar estas obras. O 10 de marzo, públicase a licitación, e o 25 de marzo, que hoxe, traemos a aprobación inicial da cesión da parcela. A min aquí hai prazos que non me coinciden administrativamente. Como colocamos este cartaz? Sacamos fotos, saca o correo ese mesmo venres que me chega por WhatsApp. Esta nova, cando en realidad estamos aínda administrativamente aprobando a cesión da parcela. Parece que hai connivencia administrativa. Igual non, estou aberta a explicacións. BNG, por favor, portavoz do BNG, portavoz socialista. Bueno, pois, María, xa te expliquei nun momento, truxemos aquí ao pleno, non a unha comisión que tamén, sino ao pleno, que é o órgano colexiado do Concello, o compromiso de cesión. E xa expliquei que eso valía para levar ao Consello da Xunta de Galicia. Evidentemente, a Xunta de Galicia ni ninguén vai a facer nada que non este non só reglado, sino que en perfectas condiciones. De feito, xa avancei que neste pleno, presumiblemente, porque tampouco sabíamos se nos iba a dar tempo ou non, traeríamos, como dixe, a cesión de propiedade. Está todo correctísimo. Podes pedir os expedentes se así o consideras. Alguna cuestión máis? PSCT? Sí. Non parece de recibo que cando se aproba un mércores a noite, un venres pola mañá, é que non dá tempo material a ter eso impreso, sábelo ti mellor, quero dicir, calquer cartaz de obra da Diputación do Concello de Teo tal, hai que encargarlo a imprenta con unha semana e pico de antelación. Non cho fan dun día para outro e menos el cartelón. Non teño máis que decir, estou completamente de acordo e se hai esa connivencia administrativa, se hai esa tan boa relación, deámoslle para diante o centro de saúde, que seguimos en médico en Cacheiras, deámoslle para diante as outras vivendas de campos, que levan moitísimo tempo tamén esa mesma cesión e non se deu para diante. É dicir, descoñezo cal é o motivo polo cal a Xunta ou o Concello de Teo lle conviña en este mesmo momento sacar isto en prensa, pero que isto foi acelerado, foi porque calquera que traballe na administración sabe que en un día non dá tempo a preparar ese evento. Isto estaba preparado de antes. BNG? PSOE? Bueno, eu, de verdad, permíteme que che diga que hai connivencia o disti. Eso hai que demostrarlo, non só decirlo, demostrarlo. Despois, che podo poñer un montón de exemplos de cartaces que se faen no propio día, porque un cartón pluma, como comprenderás que era o que era eso, e, bueno, xe poden decir aquí, eu descoñezo con quen traballabas ti, por certo, pero a nós en 24 e 48 horas o presentan. E, lóxicamente, se o mércores se aproba aquí e o xoves va ao Consello da Xunta, cal é o problema? Ha seguido todos os trámites. Outra cosa é que a ti, a lo mellor, non che guste que se publicite isto, pero que é así, é un logro para Teo e unha mellora para Teo indispensable. Por lo tanto, eu non sei por que te empeñas que se a connivencia está en que se fixo un cartón pluma, non entendo nada. Pero, bueno, sin máis, procedemos á votación. En calquera caso, se tes alguna dúbida, oye, al juzgado, claro.
Es que é o que che digo, non é só dicirlo, hai que demostrarlo tamén. É moi fácil decir, sí, connivencia administrativa. Non, non funcionan así as cousas. Eu che digo que está perfecto e ti sabes, ou deberías de saber, que na Xunta de Galicia, igual que aquí, hai mecanismos de control. Hai interventores, en el Concello hai secretaria e a parte de intervención. Non íbamos a hacer ninguna cosa que non fuese legal, ni por la nosa banda, ni por la de la Xunta de Galicia. Que para eso están las normas, que ahora falaremos de eso. Procedemos a votación. ¿Votos a favor? 15 votos a favor. Ah, vosotros votades a favor. Ah, es que, bueno, pues volvemos a repetir. ¿Votos a favor? 17 votos a favor. Por lo tanto, queda aprobada. Moi ben. Pasamos ao seguinte punto, mocións de urxencia. Vale. Esto es una moción. Sí, la anterior. Es que esto no es una moción. No. Bueno, a ver qué dice la secretaria, ¿eh? Tenemos dos peticiones por un lado que tienen incluidas un punto en el orden del día o asuntos coordinados para que tenga problema y tenemos otro punto que es que se autoriza la información. Yo creo que las comunidades de hecho que tampoco está de acuerdo, si ya lo dicen ellos solicitamos la información. Vale. Pero a mí no me importa que vengan, al contrario. Pero siguiendo, bueno, pues el esquema que plantea aquí, bueno, como aquí, en todo caso, para una situación de entidad de defensa total debidamente inscrita de ejecución de posición, no hay ningún tipo de vale, vamos a ver aquí. Vamos a cantar notar. Si tú incluyes a situaciones completas, efectivamente podría ser. Nosotros identificamos a que sean las cuestiones inscritas y que sean oportunidades a permitir un tipo de estructura. Y bueno, ese podría ser la información. Pues está la información de Sí, sé que viene un vecino. Pero como moción o como ruego. Vale. Vale. Bueno, estábamos agora coa socialista, coa moción que presenta, que non é unha moción, non cumple, polo tanto hai que facerlo en ruegos e preguntas. Vale? E agora vamos a mirar ao BNG. Estades todos, habéis mirado a moción do BNG? Sí. Pero está fora de plazo, por eso non ven na orde do día. Sí, é o mesmo. Portavoz é o mesmo. Vale, bueno, pois tenes que xustificar a urxencia.
creo que a urxencia é unha moción de condena á agresión militar contra Irán e defensa da paz e do dereito internacional. Creo que a urxencia xa ven simplemente justificada porque están bombardeando este país, non? Bueno, ¿algún quere manifestar alguna cuestión? Procedemos a votación. Votos a favor de admitir a moción da inclusión na orde do día. Votos a favor? 3, 6, 8 votos a favor. Votos en contra? 9 votos en contra. Polo tanto, queda rexeitada. Pasamos ao seguinte punto. Punto número 6, rogos e preguntas. Bueno, eu quería comenzar falando eu, despois os daré turno a todos, lóxicamente, como é habitual. E quería decirvos que no derradeiro pleno eu fixen tamén mención a un artículo, concretamente da Lei do Solo, falaba do artículo 45 e quero decir que é o artículo 35, non o 45. Apartado M. Moi ben. Al Concello, sobre todo, clarificar e puntualizar lo único que le solicita a la Xunta de Galicia dentro do expediente é un informe de viabilidade urbanístico respecto de la parcela. Que quede claro. É dicir, non se pode facer alegacións, non temos trámite de audiencia, ni absolutamente nada máis. Por qué? Porque isto é un acto reglado que o determina a propia lei. Como viña dicendo, conforme ao artigo 35.m da Lei do Solo galego e en base a la transitoria primeira da citada lei por la que en suelo rústico se aplica lo estipulado en la propia lei. É un uso permitido, la gestión e tratamento de residuos, xa sean instalacións públicas ou privadas. Por eso mismo, que os expliquei no derradeiro pleno, o Concello de Teo se veía obligado a facer un informe de parte favorable. De parte non, sino favorable, con la lei na man. Por eso decidimos non facer ningún informe, porque como tiña que ser favorable, sí ou sí, non o fixemos. La actividad que se pretende implantar es de xestión de residuos de la construcción e, por tanto, uso autorizado en suelo rústico. Estoy dicindo o que di a lei. Concretamente, que teño aquí o artigo, para non confundirme, o artigo 35, usos y actividades en suelo rústico, lo leo en castellano porque la ley está en castellano. Bueno, yo la tengo aquí impresa en castellano. Apartado M. Instalación, e infraestructuras hidráulicas de telecomunicacións, producións, almacenamento e transporte de enerxía, gas, abastecemento de agua, saneamento e xestión e tratamento de residuos públicos ou privados, sempre que non implique a urbanización ou transformación urbanística dos terreos por los que discurren. Isto é o que di a lei. O que quero demostrar con isto, porque é moi importante que quede claro con todo o que estamos lendo, con todo o que se está intentando tergiversar, manipular, máis alá de que eu podo coincidir plenamente coa intención dos veciños, total e absolutamente, sobre todo tendo en conta que de cambiar a normativa para mí sería perfecto. Eu que os vou a contar que na miña urbanización teño unha ferralla que además non é precisamente de inertes. Entón, se eu fuera todopoderosa e pudera influir tanto, tamén quitaría esa ferralla pola que está perdendo valor a miña casa. Esa e outras naves que hai. Eso vaya por delante. Despois, outra cosa que quero clarexar, e agora voy a ser, quiero que quede moi claro o que vou a dicir. Me chega unha información, unha mensaxe, no que se di o seguinte. Bo día, hai un nombre que non vou a decir. Ayer nos reunimos con los concelleiros del PSOE y nos enteramos que los camiones de basura van a estacionarse aquí.
Esto es rotundamente falso. No sé si lo sabéis. No, lo vamos a demostrar ahora. Traigo aquí el pliego. Claro, es que no se pode enganar. E me dá igual alegar descoñecemento. O descoñecemento non te exime da responsabilidade. Son los pliegos del contrato do lixo. Punto 11.9. Instalaciones y comunicaciones. El contratista deberá adscribirse al servicio unas dependencias adecuadas y suficientes donde albergar, entre otros, la oficina de administración, el almacén, aparcamiento de vehículos, pero no camiones, ese es el error. Son vehículos del personal, no son camiones de basura. Los camiones van a la planta de Santiago, donde ya tienen esa planta, vestuarios para el personal, etcétera. Para la prestación del servicio ubicados en el término municipal. Por lo tanto, me parece muy grave, porque además en esa mesa había un miembro del Grupo Socialista. Yo es que no sé si lo hacen por maldad, que bueno, que también lo puedo entender, por intentar hacer política torticera, pero no se puede engañar a la gente y no se puede engañar a todo el mundo todo el tiempo, como es el caso. Entonces, acabo de leer el pliego. Esto es información pública, Información pública. De todas formas, deciros que con tan mala suerte, que cuando fueron adjudicatarios, porque presentaron una ubicación temporal, y se dijo así en la mesa, y se lo aceptaron. Yo no soy miembro de esa mesa, como sabéis, ni de esa ni de ninguna. Dijeron que como tenían que construir las oficinas y que tenían miedo a no cumplir en los 6 meses, habían buscado un bajo ya construido y que con un aparcamiento público al lado. Por lo tanto, van a estar, tú además me preguntaste, ti concretamente, si van a cumplir el tempo, sí, van a alquilar xa unha cousa feita donde estén a oficina de administración, é dicir, de información, donde se podan cambiar os operarios e donde teñan acceso ao vehículo. De feito, ti, creo, ou me informaban así, que nunha mesa comentaste, bueno, eu cando traballaba ali, logo non te computaba no tempo de aparcadoiro e demais. Polo tanto, os pediría que non andedes sembrando por aí a discordia, sobre todo cando non obedece a verdad. E o tempo pon a cada uno no seu sitio. Eso vaya por delante. Despois, que lo que se está intentando decir torticeramente que non estamos con os vecinos, hombre, non sempre estamos cos veciños, pero acabo de dicir que si eu fora toda poderosa e pudiera influir na Xunta de Galicia, eso aí non se implantaba. Da mesma forma que tampouco se iba a implantar a ferralla que está na miña casa, enfrente da miña casa, por poner un exemplo. Pero aquí pasa unha cousa, a Xunta de Galicia tamén é unha administración que se rixe, como todas as administracións serias, por leis. E esas leis e esos informes medioambientales os hacen os técnicos, non os fan os políticos, como se quere tirar a dar. Eu, de feito, e o vou a decir porque o dixen a esos veciños, algunos que viñeron que pidieron unha xuntanza, por suposto que sí. Lles dixemos, oye, o que necesitedes, aquí estamos, pero a normativa é así. Si cumple, ese é o problema tamén da Xunta de Galicia, si cumple non lle poden negar. E dende unha administración non podemos pedir que incumplan a lei. Sobre todo porque todos aquí, todos a corporación, temos responsabilidades xurídicas. Eso que quede clarísimo. E xa os estou poñendo o exemplo da miña casa, que non son inertes. Tamén hai que dicir que eu a ese empresario e aos demais de Teo lles dixen que estaba desenrolando un polígono industrial, que estábamos cos proxectos de expropiación e que sería boa cosa que non só eso que estaba pretendendo, sino a actividade que ten agora, estaría mellor nun polígono industrial. Pero claro, el tamén, o empresario, ten os seus terreos, ten o seu diñeiro e o que considere, e ten os seus dereitos adquiridos, que non llos podemos quitar, porque entonces sería outra cousa. Non sería unha democracia. Por eso nos regulan as leis. E eu quería clarificar isto, sobre todo porque me parece moi grave o que fixo o Partido Socialista. E espero que me endedes a plana.
Xa vos lo digo así de claro. PSCT, por favor, estamos en rogos e preguntas. Esta intervención non se pode, como un punto, non se pode debater, non? Temos que... Va a pedir agora Maite, non? O va a transformar esta pseudomoción que truxo nun rogo e pregunta. Claro, pero eu non podo intervir no rogo de Maite, entón teño que facelo agora, é o que estou dicindo. Es que non estamos abrindo debate. A alcaldesa está puntualizando unha serie de cousas que además se falaron no derradeiro pleno. Vale, bueno, entón teño a sensación de que vai haber 3 rogos idénticos. Eu creo que todos os grupos municipais vamos a falar deso. Creo que foi un erro non aceptar a debate esta proposta, ainda que houbera que facer algunha modificación, porque agora, bueno, dende o meu punto de vista se vai a diluir bastante o... Volvemos ao mesmo. Cumple ou non cumple como moción? Temos aquí a secretaria, que non está como un xarrón chino, vale? Ten habido outros momentos que se modifican algunhas mocións sobre a marcha, se a miña mente non lembra mal. Igualmente, me lo está puntualizando tamén a secretaria, e é verdad. Ela non pide que se trate neste pleno. O que está pedindo Maite, se non nos corrixes, a voceira socialista, é que incluamos un punto na orde do día do seguinte pleno, non? Vale. Perdón, me parece un punto suficientemente importante como para que opinemos xa aquí e agora. Como non estaba na orde do día, por eso pensamos plantealo así, pola nosa conta, si queredes. Bueno, temos máis que tema de abondo para tratalo, non hai problema. PSCT, rogos e preguntas. Bueno, pois hai un rogo que eu traio que non sei se en formato pleno extraordinario, en calquera caso, eu creo que a corporación que está en este momento, o Partido Popular gobernando, debe reunirse cos veciños a colación deste tema que vimos de tratar por dúas cuestións. Por unha parte, levas, Lucía, e iso é innegable, alardeando 3 anos, porque esa é a palabra correcta, alardear, de que ti si sabes negociar coa Xunta. Sabes pedir. Claro, o que pasa que Toisal tamén era moi legal hasta que se levou aos tribunais. Quero dicir, aquí hai moitas cuestións que ao principio son moi legais e mesmo ti, como alardeas desa intervención, esa interacción, ou esa, ya non quero volver a decir connivencia, que tes coa Xunta, eu creo que os veciños non esperan que te saltes a lei, ninguén espera eso, pero que intercedas coa Xunta, como ti levas alardeando 3 anos de que sabes facer. Nós non, porque nós ese traballo non sabemos facer. Pero ti sí, e dixéchelo aquí, se non é en cada pleno, máis o extraordinario, máis as comisións. Levamos 3 anos escoitando eso. Entón, eu creo que o que piden os veciños é que intercedas por eles. Non ten nada que ver co traballo municipal. Vamos a ver, por ir acabando. Che vou a decir unha cousa. Bueno, un momento, isto non é un turno de palabra. A que está aquí todo o día... Bueno, tes razón, disculpa. De todas formas, a alcaldesa pode falar o dierro, non eu, pero disculpa. Por unha parte, eu creo que a veciñanza, ou me incluo aí, é dicir, eu entendo que o Concello non pode dar un informe desfavorable se non hai. Eu creo que te están pedindo unha interacción coa Xunta de Galicia como ti sabes facer. E por outra parte, a colación deste artigo da Lei do Solo, que clarificas aquí, está moi ben que se clarifique, oficina, almacén, aparcamentos de vehículos, vestiarios, pero hai unha dúbida, claro que eu tamén lín o prego de condicións, pero hai unha dúbida que a mí me xorde. Eu son unha traballadora de Coregal, vou co meu vehículo particular a este almacén, que está en Teo, e que me quedo aí toda a mañán? Donde veñen os vehículos? Como collo o vehículo? Explícome. Hai unha cuestión real... Pero vamos a ver, hai conductores, estás mezclando churras con merinas. Os conductores non teñen que vir a... Vamos a ver, irán a depositar o que recollen e irán a coller aos compañeiros a Teo porque teñen que veñir aquí a exercer a súa función. Claro, eu eso tamén o entendo. Entón sí que é certo que vai haber un certo fluxo de camións do lixo en este punto. Como hai agora non se recoxe. Agora non se recolle. Non me refiro arredor do Concello, refírome especificamente neste punto. Pero ti ademais non acabas de escoitar que acabo de decir que mandaron eles mismos ou a empresa adxudicataria mandou cando saiu adxudicataria que cambiaba a ubicación
dos vehículos e que non iba ahora para aí porque tiña que construir e non lle daba tempo en 6 meses. Non acabas de escoitar. Acabo non de va a haber aí absolutamente nada. Ben, está moi ben que mo digas a mí, estaría genial que yo aclaras aos veciños porque hai este run aí no. Eu non porque... teño que aclarar nada, o teñen que aclarar que nos o dixeron indebidamente. No, Lucía, perdón. Sí, no, perdón. sí. Se ti vas a licitación, o que está na licitación, outra cousa é que eles se comunicaran a posteriori co Concello, que sea, as coordenadas da licitación son este punto exacto. Sí, pero non para camións. Claro, pero coincide en este punto. Estarás de acordo que nós esa información do baixo non a temos. Pero vamos a impedir nin os tamén veciños. o tránsito dos traballadores en vehículo. No. Pero eses traballadores terán que acceder a un camión. Que é co que Pero fan como a se recollida. acceden en cualquier punto de Teo, aí tienen que acceder en cualquier punto, o recollen en Santiago, pero por favor, María, eso xa non fan ahora. Por favor. Claro. Es que é un absurdo que estás planteando, de verdad. Mira, de todas formas, decirte, xa nos reunimos cos veciños, xa lle deixamos a mano tendida. Nos reunimos o arquitecto municipal para explicar fehacentemente por que non se contestou, de feito se marcharon moi contentos e deron as gracias e que agora o entendían todo. Bueno, outra cosa é o que fagan despois. Claro, o concelleiro Cerqueiro e a concelleira Margarita, concretamente. A que dis continuamente que eu teño como connivencia coa Xunta de Galicia eres ti, non eu. Eu o que digo é que non digo en ningún momento que nos saibades pedir, digo que non o facíais, que é distinto, porque eso implica un traballo, que non o facíais, que é distinto, evidentemente, porque para xustificar que tienen que invertir en Teo en vez de noutros concellos, hai que xustificarlo moi ben, que ten 315 concellos. Bueno, eu xa dixen na Xunta de Galicia e xa yo transmití tamén aos veciños que a miña postura, que eu non estaba contenta para nada con eso e intenté evitarlo, pero claro, hai unha cousa, e che volvo a decir, fíxate hasta que punto somos garantistas, que é a lei. E a lei non as podemos saltar, ni ti, ni eu, ni a Xunta de Galicia, o pida que non pida. O pida que non pida. E estes informes, insisto, ni nos fan, ni nos asignan políticos. Rueda non está mirando, a ver, vamos a ver, ni o conselleiro. Non é así. Eles solicitan unha declaración de impacto medioambiental que hai que darle trámite por lei, non se pode negar a ninguén e cumpre no solo rústico. Que a mí me gusta? No, nada. Absolutamente nada, pero ti xa estás presupoñendo que non estou do lado dos veciños. Eu do que non estou de lado é da CIGA, que é distinto, e das súas manipulacións. Das por feito que non me reuní cos veciños. Pero vamos a ver, das por feito todo, das por feito que a mí me gusta. E ti crees que a mí me gusta a ferralla que eu teño diante da miña casa? Verdad que non? Se eu podera modificar esa lei, a modificaría. E se de mí dependera, esa planta midón non a montaba. Así de claro. Así de claro como te estou contando. E estou dicindo públicamente, aínda que xa yo transmití aos veciños. Pero que facemos coa lei? Nos la saltamos? Non sei, dime, que podemos facer? Dime tú, contéstame a eso. Eu no teu caso solamente lle pediría a Xunta que o que ti sabes facer, pedir, nós non, pero ti sabes pedir a Xunta de forma que te escoita. Ti aprobas un mércores unha cousa e te imprimen un cartel de 5x5 para telo venres aí colocado, a conselleira cambia a súa xenda, etc, etc. Que sabes pedir a Xunta? Sin duda. Por suposto que sí. E sé poñer en valor, e sé pedir, e sé facer informes, e sé facer, pois eso, o que deberíamos de saber todos os que nos dedicamos profesionalmente a isto, loitar polo meu concello e polos meus veciños. Pero eso, unha cousa é pedir, e outra cousa é pedir a unha administración, unha rexidora, cuidado, que tenemos responsabilidade xurídica, insisto, todos, non só eu, pero eu sou unha rexidora, pedir que se salten a lei. Eu non podo, por moito que se enfaden os veciños, a mí non me viene bien eso que está aí fuera, esa manifestación. Claro que non me ven ben.
Evidentemente que non. Ahora, tamén vos digo, non vou a permitir ninguna mentira. Penso clarexar absolutamente calquera punto. Os veciños se foran de aquí e está o arquitecto municipal, que é un funcionario, por si non nos credes aos políticos, que vos lo pode dicir con todas as facilidades. Absolutamente todas. Alguna cuestión máis? En ruegos e preguntas? Perdón, outro rogo que teño, que é unha cuestión que se comentou no pleno extraordinario que houve a semana pasada, pero quero deixalo como rogo, é que o Partido Popular de Galicia, non sei quen o solicita, se o Partido Popular de Galicia ou o Partido Popular de Teo, deixe de usar os pabillóns incumplindo as normas que os cidadáns non podemos cumplir, porque, insisto, isto molesta. E non me molesta a min personalmente que eu cando fago uso das casas comuns non preciso facer ninguna celebración deste tipo, pero é que molesta a cidadanía. Nós, cando vamos a facer uso da casa común, temos que firmar un papel que vos os saltades como partido político. Non, fírmase, María. Dásevos unha... Podo falar. Tes a palabra, Margarita. Exactamente, boas noites. Non firmas ningún papel. Dásevos unhas normas de convivencia que están establecidas... non me chega. Que digo eu que non se firma ningún papel, entrégansevos no correo, unhas normas de convivencia que hai que deixar limpio, que non se pode vender alcohol e todo eso, bueno, que cae de recibo, pero non firmas ningún papel. E, vamos, ti estiveches aí e sabes como se usaban as casas comuns e non cambiou nada nese sentido. No, cambiou que agora o equipo de goberno celebra festas con viño e pulpo e antes non. Claro, eso cambiou. E eso molesta a xente, porque aquí, e ten vido este pleno, aquí, ten vido este pleno, houbo persoas que, polo que fora, non tiñan onde facelo, non tiñan outra familia, quixeron usar as casas comuns para celebrar, por exemplo, unha celebración de Nadal. E non se lles permitiu, precisamente porque era fora de horario, porque era con bebidas alcohólicas. Eso pasou nesta legislatura. Veu aquí a pleno nesta legislatura. Comentáchelo ti, precisamente, como un uso indebido das casas comuns. Pero mire unha cousa, María, nós cedemos as casas e despois non somos fiscalizadores. O que se pide é que todo quede perfectamente. Eso por un lado. De todas formas, se empezamos así, eu che podo sacar o histórico de cando se prestou, aí Margarita o sabe perfectamente, a casa ao Chévere, cando foron xente a dormir a casa de Rariz, a ver, todos... Eu me pregunto, tío, que queres servir a comida? Porque che convido eu, Eu hai tempo que, bueno, tanto tempo como 20 e pico anos que me independicei, cociño, ceo, todos os días feito na miña casa, non preciso que ningún partido me dé xanta. No, pero aquí cada un paga a súa comida, Pero de todas formas, como te vexo tan insistente no tema, molesta a cidadanía, pois eu vexo a xente encantada e a ninguén lle importa. Bueno, evidentemente, ti a lo mellor no teu círculo de 5 ou 10 persoas, pois bueno, molesta. Non digo que no, evidentemente. Alguna cuestión máis? Sí, simplemente creo que conste en acta como un rogo que o PP cumpla as normas que exixe aos cidadáns no uso das casas comuns. Perfecto. Outra pregunta que teño é que xa cando era o tema das luces de Nadal, había dúas persoas, eu a verdade que non coñezo a todos os traballadores municipais a día de hoxe, nin teño tampouco intención de fiscalizalo, pero bueno, fun alertada como que había dúas persoas co tema do alumbrado de Nadal, que non pertencía ao Concello e tal. Insisto, como eu non coñezo persoalmente, pois deixei no pasar. Pero agora, xa por veces que me veñen insistindo que hai estas persoas, que son da mesma empresa, parece ser, que fan tamén un tipo de mantemento nos campos de fútbol e tal, entendo que será unha empresa subcontratada, empregan un vehículo municipal polas tardes para desplazarse. Mira, unha empresa subcontratada, quien emprega o vehículo é o concelleiro de deportes e de alumeado. Esa empresa non toca para nada o camión. Esa empresa vai contigo no camión e punto. Quien conduce é o concelleiro. Entón, o concelleiro transporta a estas persoas desta empresa subcontratada. Resposta, Xelú. Boas tardes. Realmente, cando utilizamos que en casos puntuales e por necesidades, pois sempre vou con eles. Sempre. Eu creo que Eloi é unha das persoas que me ve sempre con eles. Pode corroborar. Esa é a realidade. E esta empresa, en realidad, para que se lle contrata?
A ver, pois fai o que acabas de dicir ti. Nos campos de fútbol fai todo o traballo que se necesita, despois pois, nas instalacións de pabellóns, nas piscinas e todo eso, pois fai o mantenimento de cousas que realmente hai que reparar. Pero entendo que é regular, non é puntual, é unha cuestión regular. No, a ver, hai momentos... Dependendo, vamos a Claro. ver, es que non temos arranxos... Perdona, Felucho. Bueno, sigue tú. No, a ver, hai momentos que se necesita, pois, en un momento determinado, levar area ou levar unha Mira, por hormigonera. exemplo, acabamos de facer no campo de fútbol de Calo, mentras no remata a licitación, unos arranxos super demandados. Pois os fixo esta empresa porque además é especialista en eso. En un momento determinado utilizou o camión, pero estuve eu con eles. Non lo usou? No, foi un momento determinado para levar un material, pero nada máis. Alguna cuestión máis? Sí, no pleno extraordinario quedou unha pregunta sen respostar, que, bueno, había tanto que entendo que non foi intencionado, e que Lucía comentou, comentaches en un momento que se fixeran dentro da Consellería de Educación formación do profesorado, e a min chama a atención esa formación do profesorado. Quería saber exactamente a que nos referimos. María, resposta a ti, por favor. Boas tardes. No seu momento comezouse co profesorado do CRA cando se houbo que facer todos os plans de autoprotección, comunicouse con eles o tema de como comezar cos simulacros e que eles puidesen ter outra formación a maiores. Deronse unhas indicacións e agora neste ano continuarase co resto de formación que iba conxunta, xa que houbo que facer certas modificacións. De feito, agora no CRA estamos pendentes tamén de cambiar as alturas dos extintores e vai ir todo conxuntamente, o que pase que abrangue tanto 2025 como 2026. Vale, Alguna cuestión máis? Non, entendo que de momento son as indicacións, a formación virá a posteriori. Sí, vai todo correlativo, que pase que houbo que facer certo parón, por iso, porque había cousas que non estaban e que hai que revisar, e houbo que dar primeiro, concretar todos os plans de autoprotección. Entre eles, o que máis tempo levou foi a Escola de Cacheiras, que como tiña planos novos, houbo que facela dende cero. Alguna cuestión máis? Non, nada máis, grazas. Moi ben. Voceiro do BNG, por favor. Boa tarde. Non só que si para empezar un pouquiño co tema da planta de Cascallos, xa no pleno anterior preguntamos unha serie de cuestións, non só que si que quero decir que non estamos de acordo en que o informe que emita o Concello ten que ser favorable sí ou sí, eso nos non o vemos así, entendemos que usted sí. Despois xa lle preguntei... Non entendo eu, o entende, disculpa, es que así te contesto a isto... É esto, que non é unha pregunta. Xa no pleno anterior pois tamén preguntei por que o Concello non solicitara un informe ambiental, pois vostede xa me contestou que non o vira necesario. Tamén preguntei sobre a nova licencia e tamén preguntei sobre como se valoraba o aumento de tráfico. Pois todas estas respostas realmente as que se me deron, que non estou preguntando de novo, xa mas deron no pleno anterior, pódense ver, pois o que me veu dicir é que non hai ningunha voluntade de facer absolutamente nada. E iso é o que nós sí que lle podemos botar en cara. Ten que estar de lado dos veciños, escoite os veciños, están aí fora, e ten que posicionarse claramente, sobre todo con empatía, e para buscar unha solución, porque non sempre a lei dice isto, a lei dice o outro, e unha vez que se denuncia, ao final a lei lle dá a razón o que pensaba que non a tiña. Eu creo que con estas cousas pois hai que ter un pouco máis de empatía e sobre todo posicionarse cos veciños nun tema medioambientalmente preocupante. Indo xa cos rogos, pois... Bueno, espera, si te parece, che vou a contestar a isto, si te parece correcto, porque despois vas a empezar con rogos e preguntas. Mira, volvo a insistir porque creo que non quedou claro o tema. Ao Concello se le solicita dentro do expediente un informe de viabilidade urbanística respecto de la parcela. Non se pode facer ni alegacións ni contestar o que a un lle dé a gana. Isto é unha administración. Entón, tes que contestar ao que se che pregunta. E volvo a dicir, conforme ao artigo 35.m da Lei do Solo Galego e en base a la transitoria primera de la citada lei, por la que en suelo rústico se aplica lo estipulado, suelo rústico, insisto, que se está dicindo contrario en redes.
Se aplica lo estipulado en la propia lei. É un uso permitido a xestión e tratamento de residuos, xa sesa en instalacións públicas ou privadas. A actividade que se pretende implantar é de gestión de residuos de la construcción e, polo tanto, uso autorizable en suelo rústico. Dicir, o Concello de Teo ni tramita ni autoriza absolutamente nada. Artigo 35. Usos y actividades en suelo rústico. Apartado M, como decíamos, instalación de infraestructuras hidráulicas de telecomunicaciones, producción, almacenamiento y transporte de enerxía, gas, abastecemento de agua, saneamiento y xestión e tratamento de residuos públicos y privados, sempre que non impliquen a urbanización ou transformación urbanística dos terreos por los que discurren. Por lo tanto, o Concello estaba abocado a emitir, a contestar esa pregunta afirmativamente e positivamente. Por eso, precisamente, non respostamos, non por ninguna outra cuestión. Volvo a decir, eu xa me reunín cos veciños, os recibimos cando eles queran, lle tendimos a man, lle explicamos todo isto que acabo de volver a leer. Es que non é tes empatía coa Xunta de Galicia, es que hai unha normativa que non podemos eludir, porque sería, vamos a ver, evidentemente, o empresario nos levaría aos xuzgados. Lóxicamente, non podemos facer eso, temos responsabilidade xurídica. Insisto, eu a Xunta de Galicia xa trasladei o meu descontento con isto e me contestan o mesmo, a nós tampouco nos gusta, pero cumple e temos a obriga de facelo. Eso que quede claro. Volvo a insistir, si depende da alcaldesa e deste equipo de goberno, esa planta aí non se monta. Volvo a insistir, lle ofrecín a él e a outros empresarios de Teo, lóxicamente, lles expliquei que se iba a montar un polígono industrial e que sería mellor desenrolar a actividade que está facendo agora incluso aí no polígono industrial. E volvo a decir, se a alcaldesa fora toda poderosa, non tería diante da súa casa un almacén de ferralla, non almacén, sino un desguace, que aí non son inertes, aí va de todo. Vale, pero a xente, por suerte, bueno, yo creo que por suerte, porque unha administración, aunque a veces non unha democracia, aínda que ás veces sexan contradictorios e non nos interesen o que diga a lei, pero é unha normativa, é a ferramenta coa que traballamos, evidentemente, ten seus dereitos, nós e os outros. E eu estou, e todo o meu equipo, posicionado cos veciños, e senón que veñan e mo digan a cara. Porque eso non é así. E ya está ben, porque sé precisamente todos os manexos que hai, sé precisamente todos os intentos que hai, como lle acabo de decir aos socialistas que se reúnen con xente e lle din que ali, aparte de eso, vai haber camións de lixo. E iso é mentira, o acabo de ler o pliego de contratación. Eran vehículos dos traballadores, non camións de lixo. Pero claro, aproveitando que el Pisuerga pasa por Valladolid, a ver se podemos meter un pouco máis de cuña. Para gañar as eleccións hai que facer outras cousas, non enmerdar, porque además o tempo ten unha virtude importante e é que coloca cada uno no seu sitio. Se aí iba a haber camiones de lixo, xa se iba a ver. Pero eu quero clarexarlo, porque xa vin que estaban mandando desa plataforma, estaban mandando, bueno, aparte do mensaxe que recibí, como que aí iban a ir camiones de lixo. E non é certo, é unha falsedade, é unha falacia. Voceiro do BNG, por favor, continúe. Bueno, cada medio minuto teño ocasión de retomar o que estaba dicindo. Volvo, como vostede acaba de decir, volvo e repito, no? Que o que le va facendo todo o pleno. Pois eu tamén volvo e repito, nós non o vemos así e pedinlle empatía. Non fixen absolutamente ninguna pregunta, simplemente un rogo, empatía cos veciños. E vostede soltou un discurso de la leche que empatía ninguna. Vale, sigamos a outra cousa, non lle vou dar pé a que volva a repetir o mesmo. Xa escoitamos. Como alcaldesa pode falar cando quera no pleno e acabas de rematar con eso, vas a falar de outra cousa, ti non me das pé, pero xa o collo eu. Estás presuponiendo que eu non teño empatía con eles. Eso dis ti. Continúa, por favor. Bueno, a ver,
non me vou poñer a discutir tampouco como funciona o réximen de funcionamento do pleno, pero vostede dai quita a palabra, non pon en ningún lado que poda interrumpir constantemente, dai quita a palabra para que argumentemos ou para que non. Vostede o que fai é interrumpir pode constantemente. interventir a alcaldesa cando queira. Virginia, é así? Genial. É correcto. Estoulle dicindo que non é correcto. En ninguna parte do ROM pon que poda interrumpir constantemente. Pon que dai quita a palabra, non que pode interrumpir constantemente. Non vou seguir co asunto. Vostede se retrata a sí misma. Gestione isto. Si gestiona o Concello igual que gestiona os plenos, así nos vai, tamén yo digo. Pero bueno, vamos a continuar. Quero sacar un tema que vai sobre a agrupación de voluntarios de protección civil de Teo, que o mellor moitísima xente non o sabe, pero todos os vimos en moitísimos actos e moitísimas actividades do Concello. Para poñer un pouco en contexto, pois a agrupación de voluntarios de protección civil de Teo leva prácticamente 30 anos facendo un servicio altruísta á veciñanza do Concello. Lembremos que antes de ter un corpo propio de protección civil, eran eles os que facían este traballo. É un Concello de casi 20.000 habitantes, hoxe en día conta cun plantel reducido de profesionais e nos cremos que non se debería prescindir da agrupación de voluntarios. Pois tivemos coñecemento de que esta agrupación leva xa moitos meses sin colaborar co Concello debido a desencontros e incumprimentos do convenio por parte do Goberno Municipal. Para que se entenda, isto implica que se hai un accidente que precisa persoal e o mesmo día temos, por exemplo, un entroido, pois os tempos de reacción ante unha emerxencia xa non son os mismos. Nos cremos que xa non son asumibles os tempos de resposta cun personal tan cativo. Entón, ante esta situación, o que sí que lle pregunto é que está a acontecer, segundo vostede, porque o outro punto de vista xa o teño, coa agrupación de voluntarios de protección civil de Teo, e por que non se renova o convenio de colaboración que está caducado en 2025. Bueno, a ver se nos ponemos de acordo coa cifra, porque o BNG di como eu, que somos casi un concello de preto de 20.000 habitantes, e os socialistas se empeñan en sacar aí unas cifras que si 18.000, que son casi 19.000. Bueno, en calquera caso, vaiche respostar o concelleiro de área. Cerqueiro, por favor. Moi boas noites a todos. Eloi, non sei con quen falaches, pero bueno, eu sí que vou contar un pouco que é a realidade, non? A agrupación de voluntarios de PC de Teo, se ten o convenio caducado é porque eles me dixeron dende fará cuestión de, non sei dicirse un ano ou cerca dun ano, que iban a disolver a agrupación. Dende logo, esta alcaldesa e este concelleiro en ningún momento quere non renovar o primer convenio que ten esa agrupación co goberno de Teo, porque é o primeiro. Bueno, xa renovamos, pero quero dicir, non houve nunca ningún equipo de goberno que quixera firmar ningún convenio con eses veciños. Perdón? Non teño turno de falar. Bien, vou a seguir. Entón, nos fomos os primeiros, tanto esta alcaldesa como este concelleiro, que puso nunha mesa de realidades ese convenio con esta agrupación. Entón, nos queremos seguir con esa línea, non hai problema ningún. Dimos ese marco legal a esa colaboración que hai, esas actuaciones que teñen este grupo de voluntarios de protección civil, cunha cuantía económica bastante xeitosa. Antes non había ningún marco legal que lle dixeran tendes dereito a isto ou este outro, ou deberes tamén, por suposto. Había problemas cos vehículos que están no servicio municipal, non sabían que podían coller, bueno, había uns problemas internos que nos, con este tema de... Bueno, xa antes de firmar o convenio, xa aclaramos, xa collimos e adxudicámoslle un vehículo dos 4 que hai. Xa sei o problema, claro que xa sei, que se queixan de que non lle damos un local. Que, a ver, é un problema moi grande que nos atopamos aquí en Teo. As casas comuns, hai unhas cantas por aí que están que dan pena, pero non as que están agora utilizándose, non? Senón que hai outras moitas. E ainda non temos unha infraestructura económica, ainda hai prioridades como o asfaltado e o alcantarillado, vale? Para poder arranxar outras casas comuns con destino a certo tipo de cousas. Neste caso, para salir un pouco de apuro, a esta agrupación se lle ofreceu un local en Rarís, unha parte da casa común, e a eles non lle interesou. Entón, a mí me dá a impresión que, a parte de que usted lle contaron o que lle deu a gana, non lle enseñaron o convenio que hai firmado. Usted leu o convenio?
Vale, hai un punto que ahora non me acordo exactamente como di, pero sí que di que este equipo, bueno, o equipo de goberno que está nese momento lle ofrecerá as instalaciones que consideren oportunas e que poidan ofrecerse, que foi no caso. Eles non aceptaron, pois, oye, donde logo non podo facer milagros. E o que sí que non podo facer é gastar, por poñer unha cifra, 100.000 ou 150 ou 200.000 euros nun local cando hai moitos veciños que solicitan outras certas cousas, non? Máis básicas que un local para agrupación de voluntarios, que sí que o merecen, eso dende logo. Valga por redundancia, que nos aquí sempre estivemos traballando por esta agrupación, xa que sabemos e respetamos que o seu tempo libre e que están sempre axudando en colaboración de maneira altruista para os veciños. Entón, por aí, dende logo non hai ninguna dúbida, non? O apoio incondicional á agrupación sempre estivo dende este lado, incluso eu lle fundando un curso oficial e sen cobrar nada, que quede claro, de defibrilación. E moito cuidado porque tampouco nos confundamos en certas cousas. Esta asociación, a única vinculación que ten co Concello é de colaboración voluntaria, porque aquí parece que estamos falando que é personal municipal. Quero dicir que aquí eles parece ser que se disuelven por culpa nosa. No, simplemente eles teñen uns problemas internos que usted lle contaron, non sei se fai unha semana ou 10 días, en Santiago tamén celebraron os 30 anos da agrupación de voluntarios de PC de Santiago. Bueno, pois parece ser que a directiva de Teo, non sei por qué, a contestación desa invitación foi que non iban a asistir. E ali apareceu, bueno, prefiro non dicir quen apareceu, pero apareceron 2 membros da directiva de Teo. Entón, bueno, aí xa se demostra que o problema teñen eles internamente, non ni con Lucía Calvo de Lou, ni con Juan Jesús Cerqueiro Pintos. E se o teñen, pois nada, sempre estivemos ca porta aberta. E, de feito, a mí nunca me dixeron que o problema era con Lucía ou comigo. Incluso, nun momento dado, a presidenta da agrupación me presentou un problema que tiña, entre outros, pero este era o máis básico para poder seguir adiante, que a agrupación seguira viva. Eu busqueille solucións, e, bueno, parece ser que ninguna lle valía. Bueno, podemos falar tamén de cando tiveron a gran iniciativa, que, por suposto, aplaudimos no seu momento e seguiremos aplaudindo, que foi recaudar alimentos. Bueno, como non chegou cos alimentos, tamén foron os xoguetes, pero bueno, para baixar a zona cero de Valencia, cando foi da Dana, a min, cando se me presentou esa oportunidade, eu tiña que dicir se si ou se non, por suposto, mas se o Concello apoiaba ou non. Miña pregunta clave foi, temos a infraestructura feita? Porque isto non é coller e recaudar, tamén hai que baixalo a Valencia. E despois ali non é chegar e deixalo no primer sitio que te atopes, hai que ter tamén unha organización que a xente dali. E, por suposto, me contestaron que sí, que tiñan todo arranxado. Sí, claro que sí. Empezamos a recaudar e resulta que se habían equivocado eles mesmos. Non pasa nada, porque hai un concelleiro que busca solucións. E, ao final, busquei eu solucións e, por eso está, os alimentos que se conseguiron en Teo, igual cos xoguetes, que foron 2 campañas distintas, por eso están no seu destino. Vale? Porque este concelleiro fixo o seu traballo. Entón, bueno, con isto quero dicir de que esta agrupación, esta directiva, moito me fastidia de que, bueno, que se non intenten ou non poidan loitar pola salvación da agrupación. Eles saben de sobra que eu estou aquí porque necesiten, porque terán todo o meu apoio, como sempre tiveron. Pero solucións que eu lle busquei ou atopei, mellor dito, non lle valen. Quero insistir que é un problema interno deles. Este equipo de goberno en ningún momento provocou ninguna incidencia. Que din que hai partes do convenio que non son respetables pola nosa parte. Insisto, aí se refiren ao local. Que claro, como non lles gusta o local, pois din que non estamos respetando o punto. Por eso lle dicía. Así que nada, moitas gracias polo rogo, pola pregunta, e volvería a falar con eles a ver se podemos seguir buscando solucións, que eu, dende logo, nunca pechei ninguna porta. Alguna cuestión máis? Sí, bueno, para seguir un pouco con este tema, evidentemente, claro que me lín o convenio e en obrigas do Concello pon clarísimamente, primeiro, poñer a disposición da agrupación de voluntarios na medida das posibilidades un local de titularidade municipal axeitado e acondicionado para a base de operación. Entón xa non vale calquera local, xa ten que estar acondicionado, e isto firmou usted, acaba de decir que é o primeiro convenio acaba de decir que é o primeiro convenio que se firma, entón pa que firma algo que non vai cumplir? Eso xa queda con usted mismo. Despois, en ningún sitio... Espera, no. Deixa que acabe, despois podesme contestar. Pero ahora que sigues con outros puntos, cando solo queres falar do local. Vou seguir falando do meu convenio, cando acabe podesme contestar. Xa perdín un pouco fío, é malo das interrupcións, non? Despois, en ningún momento eu din a entender, porque se me houvese escoitado, que ao final tiña escrito, pero falei, non sei, 20 segundos, se me houvese escoitado, en todo momento dixen Agrupación de Voluntarios de Protección Civil de Teo. Creo que o nombrei polo menos 4 ou 5 veces, co nombre enteiro, Agrupación de Voluntarios da Protección Civil de Teo. Entón non sei de onde saca usted que eu estou confundindo, os que son personal fijo, do que non. Non, se deixou ben claro ao principio, eso usted entende o que quere.
E, bueno, eu sigo dicindo, porque se asina algo que se sabe que non se vai cumplir. E despois non vou entrar en airear problemas internos que se podan ter ou non, cando estou falando dun convenio que está asinado e que non se está cumplindo. No, home, pero, a ver, voceiro do BNG, evidentemente, se hai problemas internos, ahora che resposta ao concelleiro, pero se hai problemas entre eles, e non saen adelante, como comprenderás, non vamos a tener la culpa deso. Cerqueiro, por favor. Nada, no local había unha palabra, unha frase justo que decías ti. Podes volver a ler, por favor, Eloi? A ver se o teño sin cerrar. Sí. Na medida do posible ou algo así. Vale, na medida do posible. E despois, local acondicionado. Pero ti sabes que local lle ofrecimos estaba acondicionado ou non? Ti sabes... Vale, perfecto, pero ahora espera. A ti contaronche que había uns cartos para invertir pois en mesa, que lóxicamente non hai mesa, pero en mesas, en sillas, bla, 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 bla. Sí que había un carto, de feito, eles sábenos, Sí que o saben. Eso contaroncho. Vale, pois xa está. O sea, ese local, se eles chegan a aceptar, que sabiches que foi lateral que non, se chegan a aceptar, aí se me tendrían efectivamente mesas para traballar, sillas para traballar, etc. Habilitado sí que está, é dicir, sabes o que non estaba habilitado? O da lá de Santa María Teo, pero daqui de Rarí sí. O único que había era que eso, meterlle material para poder traballar, o único. Vale, creo que lle había quedado unha man de pintura, quero recordar, non habría problema, estaba presiblemente darlle unha man de pintura, non todo o problema que tiña outra casa, bueno, que non é casa común, a antigua escola. Despois, me debiche entender mal ti a min, porque eu cando digo que non son municipales, o personal que non é municipal, me refiro que o Concello, inda que teña un convenio firmado, que dende logo hai que respetar, e dende nosa parte sempre se respetou, o que quero dicir que a única vinculación a maiores ese convenio, a única vinculación que ten a VPC Teo co Concello de Teo é de colaboración voluntaria, que non se entenda mal, porque, por exemplo, que a Policía Local ou co Servicio Municipal de Emerxencias, claro que hai outra vinculación laboral, legal e demais. É o único que quería dicir, se cadra, non sei, non entendiche ben, pero bueno, insisto, a única vinculación do Concello de Teo con o VPC, porque aquí parece que o problema, que o que quero que quede claro, por eso falo dos problemas internos que teñen eles, aquí o que parece que unha vez máis, aquí Juan Cerqueiro e Lucía Calvo son os culpables de que entre eles non se atopen ou entre eles teñan problemas, ou cuidado, que se cada non teñan problemas, ou este a razón de que teñan problemas, de que non haxa un renove generacional. Porque non sei se ti eres moi activo ou como eres ti nas asociacións, pero si estiven activo varias veces e sei que moitas veces é difícil, incluso nas comunidades de veciños que son secretario da miña. Neste caso, pois tamén se cadra poden ter problemas como os dixen, que non sei se os coitaches, que unha casuística generalizada en Galicia a parte de España, de que as OVPCs teñen moitos problemas bueno, como outras moitas asociacións de outra naturaleza, teñen moitos problemas para topar cambio na directiva. De acordo? Entón, neste caso, insisto unha vez máis, aquí o equipo de goberno non ten culpa de nada, entre eles non son capaces de conseguir relevo. Entón, que máis queres se lle fagamos nós? Vale, creo que xa queda retratado vostede que a súa resposta ante eles. Eu, de todos modos, dame moitísima pena que, bueno, hai xente que quere colaborar de forma altruísta, a agrupación non está disolta, polo tanto, hasta que se disolva, non entendo por que vostede pon o carro antes dos bois. Pero, de todos modos, pois está moi ben que o Concello se poda permitir ese lujo. Vou a seguir con outra cousa. Unha cousa máis, vou dicir unha cousa. A min me chega a información de que se queren disolver. A mí claro que non me chegou ningún documento de nada, eso por un lado. Pero sabes que en si, porque sabes que non sabemos no convenio, te veches aí, de base 2.000 euros, que xa eran por adiantado. Eles, como non os gastaron, bueno, non os invertiron, chamalle como queiras, no 2025 meteron un escrito solicitando a devolución deses 2.000 euros. E creo recordar que nese escrito poñen que se van a disolver. É que non o digo eu. Non teño que esperar poñer o carro diante dos bois ou das vacas, entendes? Xa o din eles, non o digo eu. Se por min foran, ojalá duraran toda a vida, porque claro que é unha pena, iso de acordo contigo, claro que é unha pena que unha agrupación como voluntarios de PC, xa non solo en Teo, en cualquier outros moitos sitios, desaparezcan. Pois claro que aí estamos de acordo. Pero a diferencia entre ti máis eu é que eu traballo para que non sexa así. Moitas gracias. A min, de todos modos... Alguna cuestión máis? Sí, gústame moito ver que non só pode interrumpir a alcaldesa, tamén pode interrumpir o concelleiro, está ben. Tamén vos teño que comentar, porque nos chegaron un montón de queixas da vosa festa famosa, no?
pois non é de recibo que nun recinto educativo teñan que ir os profesores e os nenos a recoller colillas o día seguinte, enchendo bolsas. Eu entendo que fagades unha festa, fumade fora do recinto. Mira, aí che vou a respostar. En primer lugar, entonándome a culpa. En primeiro lugar. En segundo lugar, dicindo que contratamos a mesma empresa, o Partido Popular de Teo, que é quen asume ese gasto. Lóxicamente, cando terminaron de limpar, fomos a ver todo, pero era de noite e non vimos o que había fora. De todas formas, clarificar, sobre todo, en alusión al centro, que é importante, que non se mandou en ningún momento limpar aos nenos as colillas, porque todo é según se conte. Bueno, pero eu clarexo porque se pode interpretar así. Entón, o que hai é un día no que se chama Día Verde, creo recordar, nas escolas, concretamente na Ramallosa, e recollen con tan mala fortuna que efectivamente había aí colillas. Xa digo, entonándome a culpa, non volverá a suceder, vos lo aseguro, e tamén pedir disculpas, pero é moi diferente comentarios que leín por aí de que mandamos limpar os nenos, era o que faltaba, ni de broma. Non digo que lo diga vostede, cuidado, non estou dicindo eso. Por lo tanto, sí, entendido. Alguna cuestión máis, por favor? Sí, en canto aos estilos, pois solicítannos novamente pois unha revisión en profundidade do empedrado do parque, no? Sobre todo a rampa empedrada que comunica a zona do Buxo, que a parte de arriba co supermercado, porque sei que suele resbalar un montón ou hai losetas mal postas, aí hai que buscar outro tipo de solución a esas losetas, porque senón o problema vai seguir sendo constante, non sei se botarlle unha resina ou non sei. E despois tamén, isto xa o dixéramos hai tempo, nos solicitan se se pode facer un mantemento máis en profundidade do que son as escaleiras que comunican os distintos niveles da urbanización, porque sí que hai losetas que se dan a volta, están bastante mal estado, e sobre todo nos piden bastantes máis puntos de luz en esa zona. Me estás dicindo, perdone, no parque. O primeiro foi na zona das escaleiras que comunican os desniveles, en todo o que é zona interior, digamos. Sí, vale, porque estamos buscando tamén unha solución para o parque, que é unha demanda histórica, que cando se cambiaron as luminarias, pois bueno, por la contaminación lumínica, pero realmente quedou moi pobre todo o concello de luz. Vale, tomamos nota, gracias. Alguna cuestión máis? Siguen os compañeros. Sí, por favor. Boa noite. Na aldea da Carballal tamén nos chegan así moitas queixas que, bueno, precisaría unha amplia revisión do que é a pista, no, que percorre a aldea, pero, bueno, mentras non se dé feito esa actuación as integral, sí que estaría ben que, bueno, que hai unhas fochancas así moi considerables que se lles dera un... xusto diante da Carballeira, por onde entras para... Non, xa sei. De todas formas, decir que esta semana xa foron a medir, porque vamos a facer un asfaltado integral na aldea, que leva sin asfaltar, ni se sabe, moitísimos anos. De feito, os varios vecinos chamaron para comentar, bueno, ollo con esto, bueno, determinadas cuestións, así que xa é vos populi que íbamos a asfaltar ali esa aldea. Bueno, de todas formas, indicaré que vayan preventivamente a cubrir as fochancas, porque, dado o volumen de metros, vai a ter que ser unha licitación, xa sabemos o que tardan as licitacións e demais, pero, bueno, estaba previsto eso. Gracias, igualmente. Alguna cuestión? Bueno, boa tarde. Dúas cousiñas tamén. Na ponte do río Tella, xa en plenos pasado solicitamos que se pedise o arranxo á Xunta, pero vemos que aí, aquí antes de chegar a Ramallosa, a solución foi pechala, poñer uns conos e desviar o tráfico de peonil pola beira da estrada. Non é moi, ou non nos parece que sexa moi seguro. Simplemente preguntábamos si a medida vai ser provisional ou si se vai solicitar o arranxo por parte desta beira rúa completo. Sí, de feito se propuxeron dos solucións. Aquí sabedes, bueno, ahora xa parece que nos hemos olvidado, pero que choveu casi 3 meses seguidos. Por lo tanto, non se podía poñer nada. Puxeron esa pasarela de conos preventivamente,
pero evidentemente eso non é unha solución, ni siquiera aceptable, é momentánea. Me trasladaron a opción o ben de arranxarla como estaba, o ben cambiarla, que mudarla iba a tardar un pouquiño máis, porque hai que licitar tamén, dado o coste. Eu elexín, lóxicamente, que a cambiaran íntegramente, porque considero que, se non, van a arranxar agora unas tablas, pero, bueno, esa estrutura ten o tempo que ten. Entón, creo que mellor, non me gusta tampouco como está, no sentido de que é moi peligrosa, estamos totalmente de acordo, pero considero que casi mellor que a poñan nova íntegramente. Alguna cuestión máis? Si, unha cousiña máis. Este outro día pasei por ali, na aldea da Pedra, na pista que vai desde Recesende, que vai desde aquí, desde a AC841 cara a Recesende, hai unha pontella que pasa pola beira da, o sea, que pasa precisamente por enriba do Tella, e está un pouco esbarroado o asfalto dun lado do outro, co cal, se xa é estreita de por sí, estreita ao máis, e ademais fai no perigoso se algún coche se arrima á beira, porque non ten quitamedos, non ten ningún tipo de barreira de protección en ningún dos dous lados, e ademais é moi estreita, porque eu creo que debe ter, non sei se terá os 3 metros, os 3 metros e medio. Entón, sería, polo menos, revisala e, na medida do posible, corrixir, porque está bastante estreitada e bastante insegura, sobre todo porque ten o regato dos dous lados, pasa por enriba dele. Vale, pois por suposto que nos pasamos, gracias por avisar, e miraremos que solución lle damos. Alguna cuestión máis? Vale. Voceira do PSOE, por favor. Ben, boas tardes de novo. Antes de nada, quero puntualizar unha cousa respecto ao tema dos vehículos da planta de futurible planta que vai a establecer Midón, espero que non, en Cacheiras. Foi un tema que se falou off the record, fora da reunión. Me sorprende porque se lle dixo ás persoas que estaban en aquela reunión que non o sabíamos fijo e que non se falara do tema, pero sí que nos quedou claro, no pleno se falou de vehículos, non dos vehículos dos traballadores. Por aí non vou a decir máis. Camións de lixo si van a ir, independientemente dos do outro lixo, van a ir outros camións de lixo. Por tanto, a verdade é así un pouco... Como? Disculpa que non che entendí eso. Claro, camións de lixo van a ir, os de lixo que vayan a depositar o lixo, que leve Midón ali a súa planta. Vamos a ver. No, digo os de lixo de Midón, non os da basura. Midón vai a levar lixo a planta, non vai a levar flores. Está claro que camións de lixo van a ir. Nos falamos cos veciños tamén, obviamente, nos chamaron os veciños, e eu tamén vou a ler unha parte das conversacións que tivemos. Boas Maite, todo para diante do que falamos na reunión. O pleno extraordinario podría ser arredor do xoves, falamos da solicitude dun pleno extraordinario. O xoves 9 de abril, ás 20 horas, por poder asistirnos, e para adiante co tema do Parlamento e demais temas que falamos. Eu, a verdad que vostede fala que os veciños marcharon contentos, menos mal, porque se non chegan a marchar contentos, ao mellor non estábamos aquí moi seguros. É moi difícil mobilizar a xente. Contentos, perdón, que puntualice, entendendo que o Concello, dito por eles, os estou citando verbatim, efectivamente non tiña nada. Entenderon, ademais, que foi publicado por la plataforma de Casalonga, que ti a coñecerás e a seguirás, o 29 de decembro de 2024, que alertaba de que había unha declaración, esta exposición pública, que saiu no Correo, que saliu na Voz de Galicia, que saliu no Diario de Galicia, que saiu no BOP, bueno, con todos os trámites que siguen na páxina institucional da Xunta de Galicia, e é curioso como algunos, bueno, porque aí hai de todo, hai veciños que só lles preocupa, como a mí, o tema, e hai outros que queren, bueno, emporcar un pouco o asunto e facer un pouco de política mala, porque ademais é mala. Evidentemente, esos que estou falando da política mala non se enteran de nada, pero de repente controlan todas as redes, perfiles falsos por todas partes, montan unha plataforma en 0, caramba,
non sei, de repente se enteran de todo. Evidentemente nos estamos de parte dos veciños que teñen un problema, non dos que queren aproveitar isto políticamente. Porque, ademais, só falta... A ver, eu entendo que a desinformación é moi grande e xugar coa desinformación e o medo da xente é moi fácil, pero o Concello, a verdade é que non ten absolutamente ninguna culpa desto e ten as manos atadas. E volvo a insistir, se por este equipo de goberno fora, e o sabe Midón perfectamente, esta planta aí non se montaba. De feito, a propia... É verdad que leva 20 anos aí desenrolando unha actividade que eles nos dixeron, esos veciños que viñeron, efectivamente, algunhas veces tamén o viña facendo, tal, non sei que. Por que non o denunciachedes antes? Claro, evidentemente, pero eso non quere decir que non teña empatía con eles, xa digo que eu mesma sufro nas propias carnes tener unha ferralla diante da miña casa, que non é dinertes ademais, cuidado, que cambia moitísimo o conto. Evidentemente, todos teñen dereito, e o que non podo pedirle a unha administración, eu xa lles dixen que lle axudábamos a todo, que nos poníamos a disposición tanto o arquitecto como a min, eso se dixo na xuntanza. Claro. Continúa, por favor. Eu non estive nesa xuntanza, pero vexo que os veciños non están contentos. E non creo que a maioría da xente, que había bastante xente, además aí abaixo, que estén politizados. A verdade que non conocía prácticamente a ningún. Eu che podo decir membros da CIGA con nombres e apelidos. Con nombres e apelidos. Que eu coñeza, non. No obstante, seguimos adiante ca pseudo moción que se vai a transformar en un ruego. A tedes todos e non a vou a ler, pero si vou a resumir. Imos a solicitar que se inclúa este punto no seguinte pleno, ou se estimades que se faga un pleno extraordinario. E, por suposto, que o vamos a incluir, xa che contesto, porque non temos nada que esconder, e, de feito, a información é poder, quero dicir, eu vou a clarexar todos os puntos, outra vez, porque é verdad que a esa xuntanza non viñeron todos os veciños. Pero nós deixamos a porta aberta para que viñera quen quixera. Viñeron os que consideraron, que eu aí non teño nada que decir, porque, oi, a xente tamén ten as súas cousas, os seus traballos, e as cousas son como son. Entón, xa che digo que sí, que vai haber unha inclusión no próximo pleno na orde do día, por suposto, e tamén iso que dicías, o teño que mirar coa secretaria, pero de que podan intervenir un voceiro por parte deles, tamén faltaría máis, todo o contrario. Así que xa che resposto dende agora que sí, a unha e a outra. Non admitín como moción porque, bueno, tamén xa me teñen advertido que se non cumple como moción, non se admita. Pero, bueno, o efecto é o mesmo, polo tanto... Por iso non hai problema. O tema o debatiremos, entendo, no próximo pleno, e aí levaremos outro tipo de razonamientos que xa non vou a expresar aquí agora, pero simplemente... Pero podes, non hai ningún problema. Non nos imos a repetir. Sí me gustaría deixar unha pregunta no aire, porque aquí estamos falando de que, bueno, non va a ser la cosa tan grave. ¿Quién está dicindo eso que non é grave? Mira, yo non sei se é grave ou non. Lo que sei é que creo que o Concello non está facendo todo o que debería facer. E máis, estamos falando, e só por dar unha idea, xa oi en varias reunións, e o acabas de comentarte agora, Lucía, en Midón xa ten aí unhas instalacións, e todos sabemos, se fala de que ao mellor non cumplía exactamente con toda a normativa. Eu leín o informe da Xunta e o informe que presentaron eles, e fala de que van a cumplir e que van a ser super exhaustivos. Xa nos están dando exemplo de que, bueno, o que van a cumplir. E o que sí me gustaría que quedara no aire quen se vai a encargar de asegurarse de que van a cumplir. Eu estou segura de que non van a cumplir. E entendo que se podería pedir ou alegar de alguna maneira á Xunta, porque o mesmo pasou con Toisal e con Altri, que tiñan declaración favorable de impacto medioambiental e terminaron, gracias a Dios, como terminaron. Por tanto, agardo que esta planta termine exactamente igual. E a última pregunta sobre o tema que vou a deixar no aire. Me gustaría saber de todos os que estamos aquí, a quen de vostedes lles gustaría ter unha planta similar ao lado da vivenda, simplemente. Xa che resposto eu, xa cho dixemos, a ninguén, e a propia alcaldesa ten un negocio de ferralla que non é ni siquiera
residuo inerte, como ben sabes. Eso por un lado. Despois, que ten que ser o garante da legalidade, evidentemente, vamos a ver, eso de primeiro de carreira, é o ente que dá a licencia ou o permiso que sexa. Non vai a ser o Concello, que o Concello, evidentemente, volvo a insistir, non emiteu absolutamente nada, ni aprobou nada. Cho vou a poñer de outra cousa. Se estuvera o teu presidente, o señor Besteiro, gobernando, pasaría exactamente o mesmo. Porque, senón, evidentemente, acabaría a Xunta de Galicia nunha responsabilidade patrimonial, como mínimo, prevaricación, dejación de funciones e unha serie de cuestións. Sería o mesmo, porque o se muda a lei ou non hai forma. Eso eu xa o estuve facendo, intentando facer eu, e non hai maneira de escapar da lei. E digo escapar, bueno, é un término pouco apropiado, pero evidentemente as responsabilidades son así. Volvo a insistir, fai as preguntas que queiras, eu xa se contesto claramente. Non me gusta o que se vai facer por parte de Midón, o sabe o propio Midón, e vamos a ver, o que estamos dando é un dato demostrable. Leva aí 20 anos. Pero eso non quere decir que este a favor. Colles o que queres do que digo. Tamén che dixen que no polígono industrial lle ofrecín un terreno para desenrolar a actividade que estaba facendo agora. Eso que o saibas. Porque, bueno, é o que che digo. Bueno, xugar co medo da xente é moi fácil, a mí me parece irresponsable e, sobre todo, enganar a xente é unha huida hacia adelante moi mala, e iso non ten que ver coas intencións. E, lóxicamente, aquí non é... Tampouco a Xunta lle encanta o proxecto, evidentemente, pero cumple, e os técnicos din que sí. Dille ti que has sido concelleira de goberno, dille ti a un técnico que cumple, non, tes que poñer aí que non se pode. Evidentemente. Alguna cuestión? Sí, vostede, o Concello de Teo non presentou ni siquiera alegacións de ningún tipo. Non temos trámite de alegación. Cho volvo a repetir. É un proceso reglado. Nin informe de ningún tipo. É un proceso reglado. E nin informe adrede. O volveríamos a facer porque o tiñamos que emitir positivo e nos negábamos a eso. Punto. Teño dúas cousas máis. Del lado da Biblioteca de Hostilos hai unha pasarela de madeira que está terriblemente deteriorada e se están rompendo algunhas das... No, é que xa iba a decir, porque acabamos de arreglar a madeira toda da biblioteca e xa estaba flipando. A pasarela es que pola esa estaba que podre pisamos. tamén, a da biblioteca. Sí, se está rompendo, digo, porque Pero nadie entón, meta un pie por de ali. cal falas? Da Biblioteca dos Tilos. Claro. Claro. Ahí, por donde pones los pies, no lo que arreglasteis de los laterales. No, está falando do que xa se arranxou, creo. A ver, Maite, falas da plataforma... Maite, disculpa, non sei cando che dixeron eso, pero que levan meses arreglada... No, estuve en eu ali. Escoítame, leva meses arreglada a madeira toda da biblioteca e falta unha única, que teño a foto, unha única tabliña subindo a rampa, que xa o carpinteiro está pendiente de ir a cambiala cando deixara de chover e deixou estes días. Ademais é unha única, nunha esquina, porque foi toda a madeira renovada. Nun acto que estaba a concelleira María Álvarez e efectivamente, bueno, cando baixamos ao salir pola noite, aquelas madeiras estaban, se as queredes mirar, miradeas, estaban crujías, estaban deterioradas. Pero mira, é verdade que se sustituiu unha parte importante porque estaban podres, é verdade o que che din Marga que falta unha tabliña, hai que ir a mirar a ver se se deteriorou. Ademais, Maite, aseguroche que é unha esquina, a menos que romperan estes días, unha esquina dunha tabla. E máis, puxose luz para o tema de seguridade, botouse o tratamento antideslizante, taparon os... Pero como me dis que non? Bueno, pois fundiría soberta ti, chica, porque non sei, porque...
Non sei. Eso de verdade, está recén posta a luz, Comprobaremos se hai un problema, pero está recén posta. E que hubo un arranxo importante nesa pasarela, tamén xo digo. No quita, oye, a ver se nestos días, eu fai 2 ou 3 días que non vou. A ver se es que agora, bueno... É que dixo María Álvarez, pero en realidad referíase a mí. É verdade que fomos, houve un obradoiro de igualdade, eso no mércores, pero ainda onte Cerqueiro e eu estivemos cos do CLIA e o tema, bueno, houve unha reunión polo tema do protocolo de acoso escolar. Efectivamente, Marga, é a tablilla esa que falta. É unha esquina? Sí, é o que falta por reparar, o resto está todo ben. Perdona, Maite, pero que digas que está totalmente deteriorada e moitas tablas rotas e que faltas a verdade máis desde hai meses. Sí, Maite, pero tens que recoñecer que non é lo mismo unha tabla e que nos digas además, porque nos agradecemos que traíades este tipo de cousas, pero, home, que digas que está toda destrozada, o que estaba dicindo o BNG, aí, la que está cerca da gasolineira, ten toda a razón. Esa sí que está, bueno, é unha parte, pero hai que sustituirla entera. Pero, hombre, unha tablilla, por favor. Está bastante deteriorada. Eu o vin de noite e de noite non se veía nada. Non había luz en aquel momento, xa polo digo, ou non encenderon. Mira, a dato curioso, hasta recibimos un correo dunha veciña que molestaba a luz que puxemos. Jesús. Flipa. Así que con eso che digo todo. Sei pa donde dá Pois esa igual lle luz. tira unha pedrada para que deixara de molestarlle. Porque O mellor é ese o fora. tema. Pa enfrente non hai veciño, como non fora un paxaro, porque non hai veciños para enfrente, só los aparcan os coches. E lle molestaba a luz. Imposible. Estamos falando de distinta luz. Dúas cousas máis. Hai unha farola en Ameneiro, na Rúa do Cruceiro, que se avisamos 3 plenos diferentes. Por favor, está sin arreglar. Pois sí. Sí, digo seguido porque na entrada do cruceiro está tapada por unha viña, pero a farola fai bastante falta ali porque é unha zona bastante oscura. Sei que costa subir, pero... Sí, é certo, pero claro, sí que se falou co electricista, sí que me deu de conta. O problema é que se lle mandou ao veciño, pois, cortar a viña porque non son capaces de chegar a ela. Non dan entrado. Claro. O don é grande, é un... No, o veciño terá que cortar, se quera luz. É que non son capaces nin de subir... Pero unha pregunta, non é con ánimo de fiscalizar para nada. O digo con ánimo de decirle, si foi ese vecino o que o pideu, a farola, decirlle que corte. Non, en esa vivenda non vive nadie, unha vivenda heredada seguramente. Non, que sí que foron e quixeron entrar que escaleira, que ademais co camión se non poden. Suele dar bastante problema, tanto a viña como a farola. Sí. Pois a mellor habría que falar co veciño para que corte esa viña, que bastante... Creo que se mandou un requirimento ao veciño. E unha última, eu non sei se ao mellor me paso de frenada, pero respecto á noticia do xefe da Policía Local, que saliu en toda a prensa hoxe, me gustaría saber desde cando se sabe, se sabe desde hai tempo, me comentaron que xa había algún día, por que non se tocou este tema no pleno extraordinario sobre a situación do Concello, si realmente se sabía xa nese momento. Home, vamos a ver, porque isto xa non é de primeiro de carrera, isto é de instituto, de colexio, está judicializado. Temos o deber de sigilo, non sei se o sabes, como para ventilar todo eso públicamente. Si queres alguna cuestión, che podes dirixir á xuíza. Eu non penso desvelar ningún dato, porque ademais estaría facendo mal o meu traballo. Tamén pregunto á prensa, non vou a respostar, e menos nun pleno, a nada diso. A xuíza, máximo respeto e máxima colaboración por toda a xudicatura, pola xuíza que está levando o caso, e demais, máxima colaboración dende o Concello. Sí, pero non me refiero a que me cotillees lo que ha pasado, sino saber cal é a situación actual da agrupación da Policía Local. É dicir, temos ahora mesmo xefe de policía, non o temos, está sustituído. Acabades de ver aí na dación de contas que preguntou o voceiro, creo, do BNG, pero non respostaste. Que era eso da encomienda de funcións. Xa está respostado. Encomienda de funcións a outro policía, a outro inspector, non, como se chama? Oficial. Claro.
Alguna cuestión máis polo resto dos membros? Bueno, pois moitas gracias, boa noite, damos por finalizada a sesión.